Bueno, teñemos que decir que era a primeira vez que eu non quería que parara desa experiencia, Edi. No, enténdoche ben, oh, estabas ali como a Dios, eh? Eu non sei como vistes vos esas cabañas, pero a verdade, eu no jacuzzi, oxalá todas as furgonetas foran no jacuzzi. Así teletraballa calquera, non? Teño que dicir tamén que o fixeches moi ben, porque estivestes 15 minutos 19 segundos. Vas aí como marcando cada experiencia nos Vamos ben de arredor dos tempo, vamos 15. ben de tempo, pero Vas sí. ben de tempo, que pasa que ahora imos coa terceira experiencia, que acostuma ser unha das favoritas das persoas convidadas, que é a de comer. Estamos aquí ás portas xa do Fragón, isto solo pode apuntar a que vos ides pegar un bo manxar. Sí, ademais, que creo que Sí, ya temos tenemos fame. hambre. Sí. Sí, viña por aí escuitando aí as tripas un pouco e tal, non sabíamos se si era o ruido do motor ou era da barriga. Entón casi que deixamos de falar e pasades xa para dentro, non? Sí, vamos a degustar. Pois damos ya o tempo, non te despistes e que vos aproveite. Gracias. Por favor. Vamos, vamos, vamos a comer un poquito. Sabor de amor. Todo me sabe a ti. Comerte sería. Hola, benvidos. ¿Qué tal? Hola, guapo. ¿Qué tal? Hola, ¿qué tal? Encantado. Un placer, Hola, benvidos ao mucho Fragón gusto. Restaurante. Bueno, pues si queredes acompañados a mesa. Sí, perfecto. Que veñen con moita fame estas mulleres. Sí. El é Fran, hosteleiro aquí de Fisterra, tamén leva aquí bastantes anos con este negocio que é o Fragón. Bueno, é unha das referencias da zona. Xa vos digo, vades a comer de maravilla, atendidos de maravilla. Qué bien. Pues nada, que empiece la función. Venimos con hambre, ¿eh? Perfecto. Y somos de buen comer. Venga, vamos allá. Avisamos, ¿eh? Gracias. Si en Galicia non se come ben, o sea, é que eso é como, non sei, é algo que sabes que vai a funcionar sí ou sí. Entonces, eu creo que aí xa acaben de enamorar as de Fisterra. Que tal vai todo ahora? Fantástico. Sí. Sí, la verdad es que la acogida que tenemos por el público es una cosa espectacular. Estamos muy contentas, muy agradecidas y creo que estamos en un momento fantástico de tanto personal como musical. Mira, ya está. Felicidad. Yo necesito eso. Si vos parece ben, vamos a empezar a degustación primeiro cun aperitivo, cun petisco, que sería un cóctel, pero con cabaciño que cultivamos na nosa horta. Neste caso, leva unha xenebra sin alcohol e un queixiño galego rallado. Bo proveito. Hay que beberlo. Hai que beberlo, sí. Uf. Venga, que aproveite. Si querías algo consistente, ¿no? Yo sí. Sólido e tal. Yo quiero ñam ñam, ¿sabes? Es todo muy buena presentación, delicatessen, delicioso, pero aquí la cría de dinosaurios se ha quedado con hambre. Yo quería más de todo. Imos continuar. Almejas. E hoxe No, son Ostras. ostras. Uy, no nos gustan a mí. Elena, no nos gustan las ostras. Non son ostras. Vale. ¿Qué son? Vale. Porque no nos gustan, ni las hemos hecho. Por eso he dicho yo, uy. Mejillones. Venga, vamos allá. Claro, yo quiero más de uno. Yo quería más de todo. Entonces yo decía, a mí me parece muy bien que me pongan comida así, que pueda pues probarla, ¿no? Que es un honor, ¿no? Pero yo quiero comer. Dá moitísimo traballo este prato, moitísimo traballo. Propuxémonos que se comera unha sardiña asada en o fragón, pero dunha forma sinxela, que non tiverades que estar loitando cas espiñas. Ah, qué bien. Comemos un menú degustación que tiña un pouquiño de todo. Comemos desde o longueirón de Fisterra, mexillóns. Non só traballamos o produto local, pero si temos que destacar un produto local e cunha identidade moi propia daqui de Fisterra, sería o longueirón, ou a navalla fina, que tamén se pode chamar, vale? Está capturada nesa playa de aí, xusto enfrente de nós, a pulmón, Qué bueno. que disfrutedes. Gracias. Muchas gracias. Esto es lo que nos contabas, Sí. ¿no? De que Parecido a la navaja. Pa nós, o sea, é un produto moi típico noso, é. Está muy bueno, ¿eh? Alégrome de que vos guste. Yo soy de un buen plato, de un primero, de un segundo. Yo decía, vale, ahora está la broma, pero ¿ahora dónde viene el plato ya grande, no? Porque quiero comer. Pero bueno, la verdad es que todo lo que está hecho con amor, Y estaba todo delicioso, todo la muy verdad. rico. Estos son as fabas, fabas da nosa amiga Ana, de aí da Praia do Rostro, aí al ladiño, que acompañamos con bogavante, con lubrigante. Pues fíjate, yo he comido algo que en mi vida había comido, que era fabes con El bogavante. Con bogavante. A mí también me ha gustado Qué eso. bueno eso. Sí, Sí. diferente. Sí. Qué bueno bogavante, ¿eh? É o meu prato estrela nas bodas. Eu só quero que se casen por comer bogavante. Está muy rico. Como son as bodas ali de onde sodes vos? Porque aquí son a comer a fartar. Mira, si te lo digo no te lo crees. No he ido a una boda en mi vida. Nunca. Nunca. Yo tampoco. No he ido, no. Bueno, este sábado vamos a cantar en una, pero no. Yo he ido, o sea, lo mismo a cantar, pero yo nunca, mis amigas no se han casado. A ver si te casas, Ni Sonia, primas, voy a tu vida. primas, tías ou nada. No, nada, nada. Ah, bueno, miento, yo fui a una boda en Sicilia, que tenía un novio italiano, que ahí comían como locos. Pero en España no. Yo tampoco he ido a Y ninguna es muy boda. triste, ¿eh? Ya. A mí encántame, pero encántame ir ás dos amigos. E máis sempre teño unha teoría que era que a xente nas súas bodas non o pasa ben, porque está pendiente de que todo sala ben, e entonces non disfruta. E eu sempre dicía: "Eu vou ás bodas que sean, pero a miña non contedes con que eu me case". Eu era anti, como falan, anti bodas e anti amor eterno tal, e ahora sí que estou planteándome casarme de verdad. Exclusiva. Pois nada, pois ímonos de boda, non? Porque a min tenme que mandar invitación. Invitaránme á boda, non? E vos credes eso de amor eterno, de sodes de enamoradizas, románticas? Enamoradizas, románticas. Y yo sí que me quiero casar. Yo este año siempre decíamos, Serena y yo decíamos: "Este año nos tenemos que casar". Y yo me quiero casar, yo quiero un bodorrio americano. La gente que se casa por los años porque ya me toca, eso para mí es aburrido. O sea, cásate cuando estés con la chispa, cuando estés con la pasión. Estamos falando tema influencer, tema tal. Eu fago agora bon de viaxe, e claro, temos a obligación moral de facer contenido. Cando acabo o viaxe, ou mesmo ese día, fago un vídeo, ti velo e digo: "Guau, que vida, que chulada, que tal, que ben o pasan", tal. Sí, pódome permitir unha vida que a moita xente lle gustaría. Pero disfruto do momento? Non. Dille ti a un que vai ao mar ou que vai á obra que me podo queixar eu. Pero é verdad que non é todo como se ve. Outro día fixemos parasailing, sabes que vas nunha lancha e vas cun globo e vas arriba. Bueno, pois eu recordo que tiña ganas de facer esa actividade, miña parexa tiña muitísimo medo, estaba cagada, e eu tiña que estar todo o día grabando. Entonces, estaba grabando e pendente dela, acabou a actividade e non, o sea, non a disfrutei. Por qué? Porque estaba pendente de gravar, de que todo saíra ben, de que tal. Entonces, eso é moitos viaxes que estás moi pendiente de expoñer o ben que o pasas, pero realmente non o pasas tan ben. Entón, elas tamén, como son artistas e demais, a xente que ve o tema de que están cantando, din que ben viven e tal, pero tamén hai que pegarse os viaxes, estar lexos da familia, andar de aquí pa lá, non é todo tan fácil. Pois un brindis, pois por esta experiencia, por conocervos, porque salades contentas de aquí, porque coñezades un poquinho a miña terra e espero que vos guste, vale? Muchas gracias por invitarnos sobre todo. Sí, mira, Noelia. Dime, Edi, rematastes? Entón paramos o tempo. Sí, para porque aínda nos queda unha experiencia máis e hai que disfrutala. Estamos disfrutando dunha comida excelente. Xa. Pois nada, oído, cociña. Paramos o tempo. Paramos, definitivamente, paramos.